moita graza, Salva. Estamos aquí precisamente con tres mulleres, dúas de Sanxenxo e unha de Portorobo. Que me decías, Nucha? Polas fanecas, que inventaron que? As fanaqueiras, para cando está a marea baixa, hai que poñer as fanaqueiras. Esas se chaman fanaqueiras. Estas tres mulleres son as artistas de cebolas, ahora les preguntamos, pero unha cousa que dixo, que eu quería pararme aquí, Nucha, que te dixestes picarnos as fanecas. Sí. Pero eso non vale, o que che fixeron a ti, eso de ouriñar por riba... Mandábamos que nos mexaran. Pois eso non se pode facer, que se facía pola amoníaco, pero xinda pode infectar, non fan iso, Vale, non fan iso. Era o remedio. Daquela non había os vigilantes da playa, Xa. Non levábamos botiquín, Recordamos que estamos con Nucha, con Maruja e con Rosa, que son as veciñas que fan artistadas coas cebolas. Enréstrase para conservalas mellor, pero tamén se aproveita para facer arte, que sobre todo, pois, na festa que se dedica en setembro, as cebolas, pois, fan diferentes propostas. Vas a enrestrar, Noa? Sí, vou intentalo, non, porque é como facer unha trenza, moi fácil. Pero non é. Claro, é. A ver. Pero non, pero algo máis ten, non? Así? Ves, sí, señora, ves, así é lo. Cando lle poño a cebola? Ahora. Porque o difícil supoño que poñerlle a cebola, non? No, agora vai a cebola. Agora vai. A ver. É para silgar esa Canto máis xuntiña. Así? Sí. Xuntiña, non? E agora Para que metemos... non quede, non ves, para que non queden soltas. Agora sí. E agora Esa sigo, monta non? para... Ahora sigues. Para aquí. Esa de aí para acá. E esta para... Juan, isto é fácil, isto non é tan difícil, No. Penso que debería... Habrá que ter paciencia para facer isto. Hai que ter Hai que ter práctica. Práctica e paciencia. Eu que non teño nin práctica nin paciencia. Mira, por exemplo, poste veña, e faz... Pero hai que ter un pouco de... Hai que saber. Hai que saber. Hai que saber. Como di Rosa. Hai que ter a Rosa aquí ao lado, mira. Porque ti estás aquí facendo o que estás facendo. E se vou eu non sei. Cada un sabe do que sabe facer. Claro, pero tamén se pode aprender, Rosa. Sí, muller, si aprendí. Mira, xa me quitou a cebola. Moi ben, me gustaba eu a facer, Toma, para que che poña aquí, mujeriña. Non aprendo, Rosa. Sí, aprendes, mujeriña. Para. Maruja, ti que te Que lle vai facer Maruja? E que lle vas facer? Este é para poñerlle para que non rompan, porque senón as pallas secas non aguantan o peso das cebolas, porque a cebola é moi pesada. Entonces métenselle estas chamase rafias. A rafia, sí, señora. E méteselle así no medio. Aproba esta. Pesa. Sí que pesa, sí. Sí. Porque, Maruja, ti gañache moitos concursos desto de facer artistadas coas cebolas. Todos os anos. Non é só dar resto, as figuras que leva. Claro, sí. Que figuras fixeste xa, Maruja? A ver, fixen o botafumeiro da Catedral de Santiago. Toma. Fixen o apóstol a cabalo do cabalo. Montada no cabalo. Cabalo blanco de Santiago. Bueno, fixen. O paso de Sanxenxo. O paso de Duque Patiño. Maruja, O novo templo. estou a tempo eu de facer esas cousas para a feira que en Pero tens que ter setembro. ceboliñas así pequeniñas. Mira estas, tan pequeniñas. Claro. Mira que bo, pero parece un colaris. Claro. Mira, Porque hai que poñelas así xuntiñas todas e despois cubrir a figura que fajas, Quedan cubrila, preciosas. cubrila toda con... Mira, pon collar. Que son fermosos son as cebolas. Esta cebola de que tipo de cebola é? Esta cebola teño eu a semente xa hai moitos anos. Porque eu enterro a cebola, salen as sementes, que son aquelas que están ali encima da mesa. Estas. Sí. Esa é a semente Esta é a da cebola. Para conseguir a semente ten que Entonces, enterrar a despois colles- cebola inteira. Sí, enterras así a cebola no mes de Semana Santa ou así. E despois, agora neste tempo, colles a semente, sécase ben, desfaixe toda así coas mans. E no mes de diciembre ou enero, sembranse. Neste tempo dis agora mesmo. Agora mesmo é o tempo de coller a semente da De cebola. coller a semente. A semente ten aí unos graniños negros, Claro. que é o Sí. que... Pero que tipo de cebola é? É a normal, a do país? É normal do país, blanca. é bastante dulce, non sei se é polo Blanca e terreno, dulce. se é polo... Está para ensalada, vai ben, non? Sí. É para empanada riquísima. Esta é morada, non? Esta é morada. Para unha empanada Sí. riquísima. Nucha fixo hoxe 2 empanadas xa, mañá. E onde van? Sé onde están. Sí. Non me traes. Temos invitados na a casa. noite. Invitados na Os de Rioja. Porque, a ver, ela non trouxe porque... Mira, isto... E mañá fa jugo de sardiñas, que se deixei... Que maravilla. A ver, a de sardiña riquísimo, a min me encanta. Coño, Unha empanada de calquera cousa se fai. E isto de enristrar facíase tradicionalmente para que aguantaran máis. Sí, consérvanse mitos. Mira. Consérvase. Mira. Mira. Ahora se colja así e Sí, tela a cebola. Todo Ui, o isto ano. pesa. Me claro. Pesa. E canto tempo nos aguantan así? Hasta que agrelan. A
A primavera. A primavera cando Ou vai o gastalas tempo. hasta que tías No, sus pero uvas. aguantan hasta febrero, marzo, aguantan. Vale. A primavera, que é cando Sí. empeza a Parte que igual seguramente vos sabedes, porque eu sempre teño dúbida onde deixar, é igual que as patacas, onde as gardo na casa eu, para que non me grelen. Debaixo da cama. Como debaixo da cama? Sí. Pero en Mecheira a habitación a cebola, Rosa. No, a patata ten que estar no escuro. Sí, E a cebola tamén. É ideado. tamén. Grelar e grelas. Tens que limpiarlas. Cando botan o grelo, coller unha por unha e sacarles. Vaya traballo. Ai, amigo. Mira isto, No, isto feixe chelo ti tamén. Sí, Isto é de outra forma diferente, non? sí. Manuxo. Porque, por exemplo, as restas fanse así sencillas A ver. e tamén se fan dobles. Este Mira, fai esta. el resto de xente e pico Isto de xa lazo, ten máis técnica, que eu gana o premio penso- pola resta Esta é máis doble. grande. Toma. Esta é Eu non doble. chego a facer isto para setembro. Faz, home, faz. Non, A ver, non dale. Está dicindo Nucho que faz restras de máis de 100 cebolas. Sí, 100 metros. De 100 metros? De 100 metros. Sí, Vaya para lá, para acá, para lá, para acá. sí, sí, Como sí, é, sí. mídenas, Sí. e a que máis metros mida, Que leva o premio. E a cebola máis grande tamén leva un premio. Vamos a falar de un en un que nos estamos liando aquí. Entón, a restra máis grande é a que leva o premio. Claro. Sí. E o premio é bo. Non, hai 10 anos ou máis que é o mesmo premio. Aí sí. Non mellora. Non hai tanto. Non mellora. Non subeu. Nada. O primeiro premio son 300 euros. Bueno, Bueno, está non ben. está nada mal. Pero Debían bueno, ser traballo, 500, cuidado. que menos de 500. Bueno, así a ver se podemos subir outro ano, non? A Un ver, anaquiño, a ver. claro. Claro. Para que se vai enterando o alcalde. Entón, hai concurso de ristras, non? Sí, E que máis hai? Despois da cebola na máis feira? grande, a cebola que máis pese, Ah. pésanas, veñan pesadas. Eh, E despois da figura, as figuras. Das figuras que se fan. Dime, E que chaval, máis con hai que tamén? fixeron? Tamén haberá comida, non? Non hai nada, pero fixeron vamos un a ver. ano viñeron os asturianos. E fixeron as cebolas rellenas. Estaban Ah. boas, Están ben boas, eh? Que rico. E desde xa non fixeron máis. Non, nin asturianos, nin nada. Entón, Entón, que- levámonos a nosa lá, a Asturias. Ah, Sí, e tamén fixeronnos alá cebolas rellenas outra vez. Bueno, estaba, pero agora xa non debe de haber... bueno. Pois quédase recado, a ver se aumentan un pouco o premio. Di A Maruja ver. que levou uns cuantos e que poñen algo de comer. De todos os xeitos, é unha maravilla ver como traballades coas cebolas, o produto que tedes, que é maravilloso, segredo do Val, e entendemos que de moitos anos de experiencia e da cultura que tedes vos de traballar o produto. Unha maravilla pasar a tarde con vos. Sí, bueno. José Rei. fixo o bribón, o do rei, Como? que fixo o barco o bribón. O velero. Ah, meteste aí o do rei emérito, sí. E eses eran os barquiños, cando hai a competición de vela. Eses fixo varios. Pero Pois aí están. o fixo o bribón. Aí estaban falando